Despois de moitos meses de loita e mobilizacións, a continuidade de Tennessee Proboté está preto de solucionarse. A factoría, que se atopa en proceso de liquidación, recibiu 3 ofertas para adquirir a compañía. 2 delas foron denunciadas nun primeiro momento, pero finalmente os xulgados aceptaron as 3 ofertas. Entón, eu penso que a día de hoxe podemos decir que Tennessee, sexa con unha oferta ou con outra, non vai pechar. Entendemos que tal e como eu interpreto as ofertas que hai en riba da mesa non debería de pechar e en ese sentido, bueno, pois unha satisfacción, como podes comprender. Agora ábrese un período de alegacións, onde as empresas incluso poden mellorar as súas ofertas. Os bancos deberán aceptalas e a continuación será a xuíza a que decida a oferta máis interesante atendendo a varios criterios. Aí entra tamén a continuidade da unidade productiva, entra que se manteñan o maior número de puestos de traballo e, sobre todo, no contexto que incluso recolle o propio auto, nunha situación na que estamos, que foi que sempre estuvemos denunciando desde a CIGA, a recuperación industrial que se necesita e, sobre todo, nunha comarca do Salnés e, sobre todo, nunha localidade como Grove, non? As traballadoras celebran o auto da xuíza e desexan que se escolla a oferta que manteña máis postos de traballo. A boa hoxe parecenos moi boa, porque é algo que sempre estuvemos defendendo, o que máis posto de traballo dea. Se vos dades conta de todo o tempo que leva o conflito, nós nunca estuvemos aí posicionados por alguén solo en concreto, sempre dixemos que máis posto de traballo defenda e que leva a continuidade da empresa de Tennessee. Por nada queremos que se peche, polo tanto estuvemos hasta hoxe. Con esta boa nova, os traballadores reincorporaranse ao completo o luns para continuar coa actividade produtiva da empresa. Pendentes da decisión da xuíza, tanto a CIGA como as empregadas mostráronse moi optimistas.